boas noites e xan benvidas e benvidos á información en Estrada Televisión neste mércoles, día de feira na Estrada e día no que o ata fai prácticamente un ano presidente da Xunta, xa expresidente Emilio Pérez Touriño, presentaba a súa renuncia como parlamentario galego. Polo tanto, hoxe, un ano prácticamente despois da súa derrota electoral, deixa tamén de ser parlamentario. Sexan, como lle digo, benvidas e benvidos á información xa no local, chegándonos a dous puntos de referencia. Por un lado, a Deputación de Pontevedra, que aproba prácticamente na súa Comisión de Goberno hoxe o 90% das obras que se solicitaban dende o Concello da Estrada, e, por outro lado, a sinatura no Concello estradense de un protocolo no que a editorial Galaxia continuará durante os vindeiros anos sendo a editorial que publique os premios de novela, os gañadores dos premios de novela Manuel García Barros. Agora lles contamos estas e outras novas, pero antes, en titulares e como cada día, lembramos os principais argumentos que a partir de agora ocupan os vindeiros minutos de información, aquí, en Estrada Televisión. O expresidente da Xunta de Galicia, Emilio Pérez Touriño, presentaba hoxe mércores a súa renuncia ao escano de deputado no Parlamento de Galicia polo Partido Socialista de Galicia, PSOE. A Deputación de Pontevedra aprobou xa o 80% das obras do Plan de Investimento na Estrada, que ascenden a preto de 1.200.000 euros do total de 1.600.000 euros que este plan investirá no municipio estradense. Moi ben. Hoxe instalouse o novo mobiliario urbano na Praza do Mercado. Instaláronse bancos e papeleiras e tamén maceteiros que servirán para regular o tráfico. A Asociación de Consumidores envía unha nota de prensa na que incide no onte adiantado por Estrada Televisión sobre esa empresa que pretende cambiar a señalización do gas butano nas casas. Volve a falar de que non son ilegais, pero son caros. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. A nova política do día é, obviamente, a renuncia ao escano de deputado do ata fai un ano, aproximadamente, xa presidente agora, pero era presidente da Xunta de Galicia, o socialista Emilio Pérez Touriño. O expresidente da Xunta, Emilio Pérez Touriño, presentaba este mércores a súa renuncia ao escano de deputado no Parlamento de Galicia polo Partido Socialista de Galicia. A súa dimisión como parlamentario fíxose efectiva na segunda xornada da sesión plenaria desta semana, despois da intervención do secretario xeral do Partido Socialista de Galicia, Manuel Vázquez, no turno de preguntas ao presidente da Xunta.
Deste modo, a súa renuncia coincide prácticamente co aniversario das eleccións do 1º de marzo do ano 2009 que devolvían ao Partido Popular o goberno galego e que levaron a Touriño a abandonar ao día seguinte o liderazgo do Partido Socialista de Galicia. A Deputación de Pontevedra aprobaba en comisión de goberno prácticamente o 100%, que era moi pouquiño, do plan de investimentos para a estrada. A Deputación Provincial aprobaba xa o 80% das obras incluídas dentro do plan de investimentos da institución para a estrada. Un plan que prevé un investimento de 1.676.000 euros en 10 obras no municipio no período 2009-2011 e, a día de hoxe, xa foron aprobadas 7 proxectos por importe de 1.292.951 euros. Concretamente, a entidade provincial aprobou hoxe na Xunta de Goberno os proxectos para o suministro dunha barredora por importe de 121.800 euros, a pavimentación e accesos aos núcleos de Callobre e outros por un orzamento de 206.925 euros e a pavimentación e accesos aos núcleos de Loimil e outros, neste caso cun custe de 322.600 euros. Pero, ademais, xa foron aprobados os proxectos de obras para a instalación de contenedores soterrados, o circuito de adestramento na zona deportiva de Figueroa, o acondicionamento das pistas deportivas de atletismo municipais, a adecuación do graderío, dos vestiarios e a reparación do peche do Estadio Municipal da Baiuca. O Plan de Investimentos da Deputación 2009-2011 está dirixido a colaborar e fomentar o desenvolvemento dos concellos da provincia e achegará en total uns 70 millóns de euros. Estes irán destinados a acometer máis de 520 obras en toda a provincia que, por outra banda, posibilitarán máis de 3.000 postos de traballo. Esta mañán oficializábase o que era un matrimonio que ven xa funcionando dende fai algún tempo. Falo do Concello da Estrada e tamén da editorial Galaxia, a editorial que seguirá por aínda uns cuantos anos máis sendo a editorial que publique as novelas gañadoras do premio Manuel García Barros. Presentábase, lóxicamente, en sociedade a firma a asignatura dese convenio coa presencia do alcalde da Estrada e tamén do xerente da editorial Víctor Freixanes. O Concello ven colaborando xa desde fai moitísimos anos con este premio de novela García Barros. Un premio de novela xa que ten moita longa trayectoria e eu creo que ademais a colaboración con Galaxia foi un éxito porque eu creo que é un premio no que están os máis representativos da novela galega e iso tamén ao Concello nos enorgullece, sobre todo os que estuvemos cando se creou fai xa máis de 20 anos. Por lo tanto, nada máis, eu agradecerlle a Galaxia a colaboración hasta este momento e que sigamos colaborando nos próximos anos para que este premio siga ganando prestixio e siga sendo un dos mellores premios de novela escrita en galego. A Editorial Galaxia este é un premio moi querido, non? É un premio que ten xa 22, 23, esta é a 22ª edición, penso que se vai convocar agora, que polo tanto é un premio consolidado. Nós decimos sempre que hai 3 premios de novela en Galicia que son os que van construindo a referencia literaria da narrativa dos últimos anos. E cando falo da narrativa dos últimos anos, falar de 23 anos ou 22 anos é falar de bastante tempo xa, non? Eses premios que máis ou menos nacen xuntos e o premio Blanco Amor, que hai pouco que se homenaxeou por parte da Asociación de Escritores en Lingua Galega, esa iniciativa dos concellos, o Premio Xerais de Novela, que nace por as mesmas datas, e o Premio García Barros, en memoria de García Barros e da Vila da Estrada. Eses premios foron consolidándose, porque o máis difícil non é que apareza un premio. Un premio moi fácil de crear, é reunir uns diñeiros que sempre hai alguén que os pon ou que os pon unha vez. Bueno, iso sai na foto ese día. O máis difícil, o máis sacrificado é continualo. E eu creo que este é un mérito obxectivo do Concello da Estrada. O Concello da Estrada un día formulou a posibilidade de dispoñer dun premio de novela do que se sentise orgullosa a Vila da Estrada e o país, e foi coherente e, a pesar dos distintos gobernos que pasaron polo Concello, mantiveron sempre este premio que todos os anos convoca a unha importante representación de escritores e a unha importante representación da cultura e dos lectores, que en definitiva son os que contan. Por tanto, para nós é un premio que nos enche de orgullo estar con el,
comprometernos a outros 10 anos é algo que, bueno, pues que consideramos normal dentro da política de Galaxia, pero sobre todo é algo que nos compromete a unha dimensión da edición, e é que editar non é só poñer en papel un texto, editar tamén é difundilo, espallalo, dalo a coñecer, promocionalo, e que algúns destes autores pues, estean traducidos a outros idiomas, como é o caso de Ribeiro Coello, etc., ou que circulen polas feiras internacionais, levando o nome da literatura galega e, por tanto, levando o nome do Premio García Barros e o nome da Vila da Estrada, bueno, pues eu creo que é algo que nos debe gratificar a todas as partes, ¿no? Por tanto, na próxima convocatoria celebraremos un novo autor ou un novo título dun autor xa coñecido, pero se lle botades unha ollada vos que coñecedes un pouco a nosa literatura e os nosos autores e autoras, se lle botades unha ollada ao que é o catálogo do premio de novela García Barros, veredes que, bueno, que o que digo é certo, que estamos diante dunha historia da literatura, da narrativa, da novela galega contemporánea, ou polo menos dos últimos 20 anos, con moito pulo e con moita significación. Por tanto, alcalde, eu o único que se digo é gracias polo apoio e por continuar. Eso é importante, continuar. E hoxe instalábase un novo mobiliario urbano na Praza do Mercado. Curiosamente, para tentar evitar que os coches invadan esa zona, colocábanse tamén unha especie de xardineiras que impiden o paso dos coches, ademais tamén, basicamente, dos propios bancos. Esta mañá instaláronse os equipamentos de mobiliario urbano cos que se dotará a Praza do Mercado. En concreto, instaláronse 5 bancos de madeira e tamén varias papeleiras de madeira. Ademais, na zona peonil foi pechada ao tráfico con 4 xardiñeiras de madeira de último modelo. A súa situación permite o acceso de vehículos autorizados e de emerxencias ao interior da praza, que hai que lembrar está ocupada na súa lateral polo centro da terceira idade. Os bancos estarán situados baixo a pérgola central, de xeito que se optimiza a cantidade de luz diurna que reciben. En vindeiros días procederase tamén a instalar unha barandilla protectora na fonte da praza. Estará realizada en tubo curvado de aceiro inoxidable e preténdese que evite, desa maneira, a caída dentro do que é neste momento a fonte da praza. Contábamosllelo onte e hoxe recibíamos un comunicado da Asociación Estradense de Consumidores. Estábamos falando de esa empresa que se dedica a cambiar o gas, a instalación do gas, pero a uns prezos moi superiores aos que habitualmente cobran outras empresas. O comunicado di textualmente o seguinte: as empresas que habitualmente fan a revisión reglamentaria se póñense antes en contacto cos usuarios por medio de cartas ou chamadas telefónicas. Non estamos obrigados a permitir a revisión das instalacións do gas no momento en que se presentan a vivenda si antes non concertaron unha cita con nós. Se temos algunha sospeita sobre o estado da nosa instalación ou sobre a data de revisión, podemos chamarnos á empresa, sin que eso supoña un aumento no custo da revisión. Os custos das tarifas de revisión das instalacións de bombonas de gas domésticas realizadas polas empresas suministradoras da zona oscilan entre os 30 e os 60 euros por revisión como máximo, independentemente, claro, das bombonas que se teñan contratadas, segundo as propias empresas. As revisións das instalacións do gas butano habitualmente son obrigatorias cada 5 anos. As revisións feitas por personal non autorizado por Consellería de Industria non teñen ningún valor. Por lo tanto, podemos tomar varias medidas. A primeira, non permitir a entrada na vivenda sin que antes nos enseñen a identificación e acreditación como instaladores oficiales da persona que nos visita e os datos da empresa a que representa. Preferiblemente pedir que volva outro día para poder comprobar. Que a data de revisión é correcta. Habitualmente son cada 5 anos e na empresa suministradora do gas teñen as datas de revisión anteriores. Que a empresa está autorizada para realizar esas revisións. Isto comprobámoslo na páxina da Consellería de Industria. Non aceptar que fagan ningún cambio na instalación sin que antes nos den un presuposto. E ante calqueira outra dúbida sobre este tema, preguntar na compañía que nos suministra o gas ou na oficina de atención ao consumidor. Continúa o conflito, xa saben vostedes, en Pontevedra, neste caso na zona de Teo, no concello Irmán, xa que o peche que se estaba barallando de esa zona de atención sanitaria, en definitiva, de ese ambulatorio, sigue xerando bastante polémica.
Os veciños do sur do concello de Teo non desbotan a posibilidade de enviar novos escritos en defensa das súas reivindicacións ata que se lle garanta a implantación dun novo modelo no Centro Médico de Pontevea, en Reis, ao sur de Teo, e exixe a Xunta de Galicia garantías de que terán unha atención sanitaria de calidade, como se recollía no anuncio feito o pasado martes nunha nota da Presidencia da Xunta de Galicia. Pese ás informacións des que a Xunta trasladou a intención de manter aberto o consultorio de Pontevea, a xuntanza que tiveron onte o alcalde, os voceiros dos distintos grupos políticos de Teo e a comisión xestora coa xerente do Serga, Rocío Mosquera, e coa xerente de Atención Primaria, Xavier Ventosa, non cumpriu as expectativas dos veciños, xa que non se garanten todas as melloras solicitadas por eles. Segundo se trasladou nesa xuntanza, a xerente Rocío Mosquera, o Sergas está disposto a manter o consultorio de Pontevea aberto e se o Concello asume os custos de reforma e o mantemento do actual local, supeditando a implantación do novo modelo a exigencia de infraestructuras de telecomunicacións axeitadas. Como xa é ben sabido, existe un informe técnico da compañía de telecomunicación no que se especifica a existencia de liñas de teléfono, fax, internet e demais, así como a central liña de teléfonos a poucos metros que permitiría solventar calquera tipo de deficiencia. No mesmo censo, o Concello tamén reiterou o seu compromiso de executar a ampliación do edificio. Eses dous aspectos cumprirían coas exigencias da Xunta para a implantación do novo modelo de atención sanitaria en Pontevea con cita previa, receta electrónica e demais. Na tarde do mércoles tivo lugar unha xuntanza de todos os presidentes das asociacións de veciños para darlle a coñecer os puntos tratados nesa xuntanza coa xerente do Sergas. Unha pausa para a publicidade e volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. As altas presións continuarán un día máis estacionarias ao norte das Illas Británicas, deixando o ceo con intervalos de nubes medias e baixas que alternarán con precipitacións febles e ocasionais nas primeiras horas que poderían ser de neve por riba dos 600 metros. As temperaturas non terán cambios, polo que continuarán a ser baixas e novamente registrarán xeadas generalizadas no interior. Os ventos soprarán do nordés, moderados no litoral, con intervalos de fortes pola tarde na Costa da Morte e algo máis frouxos no interior. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte martes é a formada polos números 9, 13, 16, 18, 32 e 49. Complementario 22, reintegro o número 2. No cupón da 11, o número agraciado tamén no sorteo de onte martes foi o 87.478. 87478. E antes da despedida, lembramos titulares. O ex-presidente da Xunta de Galicia, Emilio Pérez Touriño, presentaba hoxe mércoles a súa renuncia ao escano de deputado no Parlamento de Galicia polo Partido Socialista de Galicia, PSOE. A Deputación de Pontevedra aprobou xa o 80% das obras do plan de investimento na estrada, que ascenden a preto de 1.200.000 euros do total de 1.600.000 euros que este plan investirá no municipio estradense.
Hoxe instalouse o novo mobiliario urbano na Praza do Mercado. Instaláronse bancos e papeleiras e tamén maceteiros que servirán para regular o tráfico. A Asociación de Consumidores envía unha nota de prensa na que incide no onte adiantado por Estrada Televisión sobre esa empresa que pretende cambiar a señalización do gas butano nas casas. Volve a falar de que non son ilegais, pero son caros. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. E punto de final. Señores, queremos facelo hoxe con as imaxes que teñen máis ou menos uns 10-11 anos. Son as imaxes dese encoro da zona de Caldas. Xa saben vostedes que agora mesmo está de máxima actualidade, xa que hai risco de grietas e incluso posibilidade de dano real en caso de rotura do embalse. Pois ben, estas imaxes levanos xusto ao inicio das obras. Con elas queremos hoxe poñer punto final e, por suposto, citámolos para mañá, aquí, mesmo sitio, mesma hora, en Estrada Televisión. Mais nada, moi boas noites.